Ben, bo día. Bo día. Comezo por dar as grazas pola presenza tan nutrida, tan entusiasta, tan masiva, e tamén os que nos seguen a través de internet, non? Nesta actividade que comezamos agora, nesta segunda parte, non solamente conclúe a xornada de hoxe, senón que realmente conclúe o foro Identidade e Disidencias Sexuais que botamos a andar hai cousa de ano e medio, conducido por Carme Adán. Debo explicar que o formato foro, ainda que logo ela os porá con máis detalles seguramente, pero cando falamos do formato foro realmente é un tipo de actividade que nos poñemos en marcha cando, para algúns temas que nos parece que necesitan un repouso, un diálogo, enfrontar olladas e intereses diferentes, conciliar posicións tamén que moitas veces son encontradas, non? Pois este formato do foro, que por iso se dilata no tempo, permítenos conxugar todas esas olladas diferentes, todas esas vivencias tamén diferentes alrededor do mesmo asunto, tamén formacións ou informacións que proceden de investigacións diferentes, sensibilidades tamén diferentes, intereses que non sempre son fáciles de conciliar, etc. Entón, sabemos que é un proceso que é lento, que é laborioso, que, sobre todo, non produce resultado de maneira inmediata, non é unha cuestión dun informe que faz dali a un mes, 15 días, 2 meses, 3 meses, senón que realmente, neste caso, levou ano e medio, non? Pero creemos que paga moito a pena e vedelo polos resultados deste informe, non? Nel participaron moitas persoas, máis dun centenar de persoas, entre os que representan colectivos, institucións, administracións, investigación, etc. Insistimos tamén en que sempre comporta un traballo de investigación, é un informe que procura, ademais, de utilizar metodoloxías contrastables do ámbito da investigación a chegar a coñecemento novo, non? E creo que iso tamén é algo que debedes ter en conta, que naturalmente parte do que chamamos os investigadores o estado da arte, decía, a investigación precedente, pero sempre intentando dar un paso un pouco máis alá, non? Nestes 18 meses estivo traballando un equipo que está aquí presente, grazas a Marta Lois, a Daniela Fernández e a Enrique Latorre, que guiados ou coordinados máis ben por Carme Adán, pero realmente un equipo de 4, non? Os que teño que expresar como presidenta en nome da institución un agradecemento infinito. Tamén os equipos complementarios, porque, logo, cando vexades o texto, veredes que na página de crédito, solamente Carme falará tamén algo diso, detallan os equipos complementarios que fixeron que tanto o foro no seu conxunto fose adiante, como tamén a propia publicación que xa non é o foro, xa é o primeiro resultado do foro, non? E tamén, naturalmente, a todas as persoas que aceptaron o noso convite para participar. O que a mí me consta, polo traballo deles, é que todas as voces foron escoitadas, que todos os aspectos foron tidos en conta, que todas as discrepancias foron analizadas e que ata onde é posible esta é unha visión de conxunto non conciliadora de todo iso, non? E que tamén debo salientar, tamén en honra os que traballaron no informe, que este é un proxecto pioneiro na medida en que non soamente deseña unha situación que era a que queríamos analizar, da que queríamos ter coñecemento, que queríamos expoñer, senón que é unha visión que se fai dando voz realmente a todos os colectivos implicados co ánimo de non solamente abordar a exposición das necesidades e preocupacións de todas as persoas LGTB, senón tamén de propoñer accións de mellora, recomendacións para que a situación mude no sentido positivo, que ao fin e ao cabo é o que perseguimos. Non solamente facer os retratos, senón ver como se pode mellorar o camiño da igualdade
de dereitos en todos os sentidos, non? E tamén quería salientar que, despois de todo este proceso que durou tanto tempo, o que hoxe presentamos é o primeiro resultado, que era o obxectivo primeiro que nos propuxemos cando botamos a andar o foro, que é este informe. Non? Pero, naturalmente, hai moita información recollida durante todo este proceso, moitas preocupacións, moitos fíos os que tirar, por tanto, temos aí tamén unha base de coñecemento fundamental para seguirmos traballando nas liñas que vayamos agora definindo a partir disso. Hai moitos fíos os que tirar. O tempo do foro conclúe hoxe, pero os resultados do foro continuarán máis cara ao futuro, máis alá deste propio informe. E hoxe presentamos o informe. Xa está subido neste momento na rede, xa está accesible, xa se pode descargar, como todas as nosas publicacións, queda aí para sempre, igual que quedará tamén a xornada de hoxe, pero podedes descargalo, como sempre, gratuitamente en calquera momento. Debo dicir que o traballo tamén do equipo redactor, do equipo de revisión e a maquetación, deseño, foi espléndido. Cando abrades, veredes que, ademais de intenso de contido, é deslumbrante pola súa beleza. Non me estendo máis no carácter do informe, porque entendo que iso corresponde a responsables que, además, o farán moito mellor que a min. Só quero salientar que o obxectivo non era só, insisto, describir a situación desde todos os ángulos considerados e desde todos os parámetros que se seleccionaron para facelo, senón contribuir a unha millora. E iso é o que esperamos a partir de hoxe, porque este informe faise público para que todos aqueles que estean implicados dunha ou outra maneira, e de maneira especial todos aqueles que teñen algún tipo de acción de goberno, no nivel que sexa, tomen nota de que o que un sector importante socialmente lle está dicindo que necesita, que quere e que espera que no futuro sexa mellor que o pasado. Moitas gracias. Ten a palabra Carmen Adán como coordinadora para presentar o informe. Pois, moitísimas grazas, presidenta. Comentaros unha pequena cuestión. Vai ser un pouco híbrido esta presentación, porque para facilitar aos medios de comunicación faremos unha cousa breve. Se os medios teñen algunha dúbida, responderemos, e despois hai todas as persoas que integramos o foro, a Daniela Fernández, Declara Torre e Marta Lois, tamén se unirán e o explicaremos un pouco máis polo miúdo. Entón, ten un formato, así un pouco hippie, un pouco híbrido, que como estamos levando, como diría Marta Lois, que somos tan hippies que casi non falamos de como íbamos a facer esta presentación antes de facela, permitide que a cite. Entón, o máis importante, e claro, isto surde, fai casi 18 meses, eu recordo moi ben o día que se nos fai un pouco este encargo, que eu, non sei, así como, pero por onde comenzamos, o formato do foro, coñecía un pouco o foro de patrimonio, pero realmente, cando constituímos o grupo como tal, con estas 4 persoas integrantes, pero por onde comenzamos? Efectivamente, temos a sorte de que como un equipo de apoio, que además están aquí, que nos acompañaron en todo o proceso, está Martín Vázquez e Bea López, con un coñecemento bo das dinámicas participativas e de metodoloxías inclusivas e cooperativistas, aos cales recurrimos e temos que agradecerles o seu bo facer. Pero realmente comenzamos por onde comeza este informe, por ese diálogo cos colectivos. Por intentar establecer un cuestionario de cuestións básicas sobre todos os eixos, claro, porque o encargo era a realidade e situación das persoas LGBTI en Galicia. E digo en Galicia porque, además, era un proxecto de visibilidade cara a unha realidade que, como xa antes vemos ao longo das jornadas, cando falamos de Galicia non existe, non está, sempre se referencia en outros territorios do Estado, e que
bueno, hai un antecedente que a exposición Sin Cancelas marcou tamén os seus comisarios son Alián Fernández e Enrique da Torre, e que recorreu ininterrumpidamente este curso aos institutos de Galicia con un bo, porque recollimos un bo feedback, co cal teníamos claro que necesitábamos esa idea de recoller que está ocurrindo, como se está artellando e que necesidades existen en Galicia. Seguramente, e pedimos a disculpas, nos quedarían persoas, entidades, institucións, temas, cuestións que non están recollidas, falta de tempo, porque non podemos chegar a todos os espazos, porque tivemos que priorizar e porque tivemos que priorizar tamén cando con todo o material das mesas participativas redactamos durante o mes de abril e maio. Entón, veredes que non se ve moi nítidamente na pantalla, o informe ten fundamentalmente 8 eixos. Esos 8 eixos intentan esa radiografía da situación con unha diagnose previa. O primeiro, evidentemente, como xa dixe, sería de participación pública e os colectivos, agradecemento a esa participación dos 18 colectivos e a súa generosidade no tempo e nas cuestións que nos enviaron. O segundo eixo é o tema da produción cultural. Isto é o Consello da Cultura Galega e un aspecto importante da cultura que a mí me gusta decir que a cultura é a nosa pel, é realmente o que nos fai ser humanos, é o que nos... E, polo tanto, a presencia desta perspectiva era e está presente no Centro de Documentación de Igualdade e Feminismos, está presente no arquivo, pero é o segundo eixo onde cuestións fundamentais sobre esa representación cultural e que se exerce, o que existe, o audiovisual, os museos, o ámbito das bibliotecas e, sobre todo, as recomendacións que se establecen a respecto de, debate de que os grandes eventos repercuten ou non tanto no trenzado nunha cultura propia dende esta perspectiva. O terceiro eixo é pensamento, memoria viva, esa investigación. Tamén hoxe nas jornadas se falou da importancia de introducir esa perspectiva na investigación, pero igual que nos agardamos que isto sea un proxecto de transferencia do coñecemento que chegue aos activismos e ás políticas públicas dende o abordado na propia academia, dende teses, diferentes traballos e líneas de investigación, pois aquí está recollido, vamos a ser sinceros, a pouca presencia, ainda aí co esforzo da rede galega, pero a pouca presencia e a mínima presenza despois nos currículos. Eso ainda, e a necesidade de mellorar os arquivos e unhas propostas, unhas recomendacións interesantes que moitas delas son simplemente desenvolver a lei actual. Tampouco pensedes que isto vamos a conquistar outro planeta, sino que a propia lei actual está sin desenvolver na súa maior parte. Educación, un eixe fundamental, con datos significativos, casi o 60% dos propios colectivos ven as escolas como espacios non seguros. Claro, isto temos que pensalo, é dicir, que ocorre nos espacios educativos. Hoxe, eu recibí varios whatsapps onte pola noite de varias compañeiras que non están aquí porque están manifestándose, porque o ciclo de integración social perde o seu carácter, digamos, presencial para convertirse online e con el o ciclo de igualdade. Desaparece a materia de igualdade dos centros. É dicir, este último ano que decíamos, isto é unha miseria, pero despois non hai nada. É dicir, non hai unha incorporación aos currículos de forma transversal da perspectiva da identidade e da disidencia sexual, pero o pouco que tiñábamos o perdemos. É dicir, non vai a estar... Sei que é moi fácil... Gústanos decir transversalidade, pero a veces hai que ter espazos concretos nos que se poda traballar. Todavía, aínda as citorías, LGTBI ou as persoas de apoio, o termo que nos utilizamos aquí varios termos, un pouco traídos pola propia rede de apoio LGTBI na educación en Galicia, que tamén lle agradecemos todas as súas aportacións,
son minoritarios nos centros de ensino, fan un traballo non retribuído ni tan siquiera recoñecido en moitas ocasións en horas. Pois o aspecto da educación recolle recomendacións que tamén tampouco inventamos nada, son cuestións que xa hai, porque en todos os apartados aparecen líneas de referencia de proxectos que están funcionando e da necesidade de desenvolvemento legislativo actual, non? O ese quinto, permitidme un pequeno comentario, foi desas cosas que cando fomos diseñando esta metodoloxía participativa, nos apareceu como, sabíamos que era moi importante, que é o deporte. Ainda que pero que teníamos dificultades de encaixar nas mesas por unha cuestión de tempo, non? E eu creo que foi un desos eixes que ao final se fixo un esforzo moi grande na súa coordinación, ten un valor simbólico e de visibilidade importantísimo por ser espacios de socialización e de reproducción de estereotipos enormes. E, ademais, por xa isto lanzado cara aos medios de comunicación, cos cales tamén participaron algunhas das mesas, coa necesidade de que os medios de comunicación sean asentes participativos activos na eliminación da homofobia e na eliminación dos prejuicios que residen. Neste eixe atoparedes moitos proxectos, vamos a chamalos de referencia no ámbito europeo, no ámbito galego tamén, no ámbito do Estado español e, sobre todo, recomendacións moi claras sobre as modificacións da lei do deporte e da incorporación de códigos éticos ao respecto. O ESO 6, Sanidade e Servicios Sociais, dous aspectos fundamentais onde temos que recoñecer que atopamos a palabra que máis saiu nestas mesas e que máis se repetiu foi formación. Sei que isto é algo que, como unha conclusión xeral, vai aparecer sempre, pero na mesa de servicios sociais en concreto foi como se estiveramos, non sei, non vou a decir nun momento inicial, pero sí nun momento cunhas carencias terribles para coñecer o que xa existe por parte das profesionais, fundamentalmente por unha sobrecarga de traballo. Non é a cuestión das profesionais, é unha sobrecarga de traballo en todos os ámbitos dos servicios sociais e servicios sanitarios que en moitas ocasións dificulta que os protocolos existentes se leven a termo, incluso que se coñezan por parte de algunhas persoas traballadoras destos servicios e despois un debate que o informe nas súas conclusións finais establece que como creemos, e isto lanzamos tanto para os grupos municipais como para os grupos parlamentarios, organizar os servicios sociais no ámbito local e no ámbito autonómico, porque é fundamental. Quen se encarga de que? Se as cousas non quedan no aire flotando, se necesita que sean os CIN, despois falaré un momentiño sobre eles, ou sean os servicios sociais de base ou intervencións de segundo grau os que teñan tarefas en concreto. Nos no ISO 6 botamos moito en falta, fundamentalmente, formación e unha saturación enorme dos servicios sociais. O ámbito laboral, o ISO 7, que é un ámbito tamén no que é destacado con unha grande participación, con unha participación neste caso, vamos a decir, un pouco máis escasa dende a patronal e a representación das empresas, de como veredes na análise máis polo miúdo, tamén temos datos interesantes de como os propios colectivos entenden que as situacións vividas de discriminación LGTBI-fóbica a patronal non as recoñece como claramente así, e as recomendacións que se establecen a partir desta diagnose son claras, e de desenvolvemento incluso do que xa existe, é dicir, do que está recollido na propia lei, tamén formación, pero máis que formación, que igual aquí somos máis escépticas ao respecto, unha presencia e unha, digamos, na propia negociación colectiva e nos ámbitos onde a patronal está presente e os sindicatos tamén, e podan chegar a que estos sean elementos centrais na redistribución ou na prevención desas violencias. Rematamos con un último eixo, aquí non o vedes, que as violencias LGTBI-fóbicas.
Bueno, esta foi unha mesa, foi un pouco diferente ás outras mesas de participación. Evidentemente, os datos foron saindo cando falamos de educación, cando falamos de laboral, cando falamos de servicios sociais, de cultura, pero creíamos que era moi importante, primeiro, recoller o debate de como nomealo. Tengo aquí unha cita que para min é estupenda de Lewis, cando a política de todes di: cando a vida das persoas non ten sentido dentro da orde hexemónica, hai que inventar palabras, o que dice Remedios Zafra, de o poder de nomear, frente a que nos dice, que máis dá, bueno, estos días está moi de moda, que pasa, palabra arriba, palabra abaixo, que se dá igual, deixas que están, porque hai que cambialas, non? Entón, para nosotros tivemos un debate importante, conceptual, no ámbito da propio foro. Eu sei que bueno, pois, deberíamos chamalo violencias machistas, deberíamos chamalos violencias LGBT fóbicas, como ao final aparece referenciado. Eu fui partidaria de que fora tal e como aparece na legislación vixente, é dicir, referido aos delitos de odio na perspectiva LGBT fóbicas, porque é un espacio conquistado que nos permite analíticamente ver número de denuncias, servicios existentes, compartindo que existe unha raíz común, que nos estaría aquí para un debate que non é el momento, sobre que son as violencias patriarcales, que son as violencias cis heteropatriarcais, un debate de calado, pero considerábamos que no ámbito de ter unhas recomendacións era un dos conceptos que podía ser máis acaído, pero deixamos aí tamén para, isto como ben dixo a presidenta, é un camiño de inicio para poder seguir avanzando. E no aspecto das violencias sempre nos atopamos, datos, vamos a decir, que a sociedade incomodan escoitar, pero que están aí. Unha parte importante, casi o 50% das violencias que sofren as persoas LGBT é no ámbito familiar, co cal as propias familias non son espacios seguros. Non falamos de escolas, pero falamos das familias. A porcentaxe de denuncia de situación de violencia, pois aquí, despois de unha mesa de posta en común cos colectivos, con persoas especializadas, cos corpos e forzas de seguridade, cos operadores xurídicos, coas oficinas de atención ás víctimas, pois non chega ao 10%. Vamos a decir, non chega porque, é dicir, nos atopamos que as denuncias presentadas indo en aumento nos últimos anos, en aumentos importantes do 30% e do 40%, por este tipo de violencias, non chegan ao 10% das violencias, o sea, que nos podemos imaginar de que estamos falando. Isto no previo á denuncia, no proceso da denuncia, as persoas non se sienten acompañadas, protegidas por as propias operadores xurídicos, ni por as forzas e corpos de seguridade, e supoñendo que se pase todo ese trámite, todo ese proceso, permíteme a corrección, do ámbito judicial, non hai un acompañamento psicolóxico, non hai procesos un pouco sanadores posteriormente dende o ámbito psicolóxico dos servicios sociais ou no ámbito social no seu conxunto. De aí que nos aquí o que propoñemos é, e aquí agradecemos moitísimo as propostas de persoas que vendo ao público que sei que fixeches un esforzo en tempo, unha estrategia global de formación por sectores e sobre todo, unha estrategia de acompañamento no ámbito judicial. As oficinas de atención ás víctimas están moi saturadas, necesitan a incorporación de máis personal e, se necesita que as persoas se sintan seguras cando se achegan a Policía Nacional ou a Garda Civil, tendo en conta que atinxe o 85% do territorio galego e casi, a un nivel moi importante a poboación galega. En ese aspecto, solamente por ir rematando co tema das violencias, dúas cuestións que foron moi importantes e que creo que nos vale a pena deternos.
a maiores de un plan serio de formación non presencial, porque cando falabades moitos de vos, o que queríades decir é formación como concienciación. Non é saberse os datos, non é saberse as leis e os artigos das leis nin os decretos, sino que esa formación sexa de un xeito presencial para poder transformar as actitudes daquelas persoas que acompañan nos procesos xudiciais. Recollimos, por exemplo, a aportación da figura de mediación para os ámbitos, non como a mediación familiar, son figuras mediadoras en ámbitos onde a familia non está incluídas, códigos éticos para os medios de comunicación, o tratamento da noticia que nos parecen absolutamente necesarios e o debate sobre si centros específicos como Coruña ou Pontevedra, que son os dos modelos de referencia que temos, ou abrir completamente o melón de que ocorre nos centros de información as mulleres, que xa solamente o término parece que exclúe unha parte do seu traballo que se ten que facer e cal é a figura que se ten que desenvolver dai ao futuro. Nós temos unha recomendación xeral, dado que a Lei Galega de 2014 non traballa o ámbito da violencia en ningún dos seus aspectos, nin punitivo, digamos, que estaría xa desenvolvido por leis estatais ou leis orgánicas, nin no ámbito do acompañamento, a posibilidade de que os grupos parlamentarios asuman un reto de unha ponencia a respecto dunha lei concreta sobre as violencias LGBTfóbicas. Dicía Lucas Platero que temos unha ansia legisladora, pero a legislación permite moitas destas recomendacións que facemos neste informe trasladarlas á letra de lei e que alguén quede responsabilizado de poder facelas, de poder levalas adiante e que teñan a súa correspondencia como un servicio público. E con iso concluímos esta primeira parte falando de o aspecto máis importante, que as recomendacións sean recollidas polas políticas como base para un desenvolvemento de políticas públicas. Foi un traballo moi grande onde eu quero agradecer non solamente á presidenta por o esforzo orzamentario que significou dentro do Consello este traballo, sino ás traballadoras e os traballadores desta casa, cando veían un correo que decía urxente, convocar, e volvía, que creo que, non sei, tamén a Eliseo, que me sufriu tantísimas veces a palabra urxente, que creo que non la priorizaba, porque, claro, de tantas urxencias que teníamos, agradeceré moitísimo aos traballadores e traballadoras, porque de verdade fixeron un esforzo increíble para as xuntanzas, para as mesas, para a grabación das mesas, para todo o aspecto de toda a logística que significou o traballo. Dende logo que a Raquel como diseñadora, a Begoña como correctora lingüística, que hubo un traballo aquí de millora terrible, pero Raquel puso horas e horas intentando que podades agora, cando vos acheguedes, ver o fundamental, velo por cores, poder guiaros, ver as preguntas que se facían aos colectivos, despois veremos con un poco de detenimento as gráficas. Moitísimas grazas por ser un artista no traballo de trasladar a diseño as ideas que estaban aquí. E as persoas que participaches temos copias impresas hoxe para que as podades levar. Teremos que facer unha tirada maior, non se pudo porque se redactou, como vos decía, durante o mes de abril e maio. E eu, me permitides, no ámbito do personal, para min foron uns meses que non vou a esquecer con Marta, con Daniela e con Quique, porque é verdad que somos un pouco hippies, case non nos conocíamos, traballamos moi ben, dunha forma a veces que nos coordinábamos en certa descoordinación, conseguimos, chegar a acordos conceptuales que non era fácil, explicaremos despois un pouco por que non está o I, por que non está o A. Sabemos que faltan moitas cousas, pero isto é un comenzo. É dicir, comenzar a ver, realmente estamos nunha situación, ni a lei 2014 está aplicada, ni tiene os orzamentos
necesarios, nin, por exemplo, un ámbito que para min me resultou moi importante, nin coñecemos a dimensión real das violencias LGTB-fóbicas, co cal, bueno, pois, todo o proceso posterior de moitas persoas con moita dor e sufrimento que non se sienten para nada acompañadas por as administracións. E xa, sin máis, pois, grazas pola presenza dos medios de comunicación e se hai algunha cuestión antes de dar paso á segunda parte. Sí. Eu quería preguntar por datos, porcentaxes, aquelas que nos chamaran máis atención a nivel de violencias, como, por exemplo, pues, de seguridade no deporte, na educación. Bueno, os datos... No, pero que ten que gravar a pregunta. Ah, perdón. No, que ten que quedar gravada porque senón os que están fora non escoitan. Vale, nada, simplemente quería preguntar por aqueles datos, aquelas porcentaxes que vos chamaron máis atención tanto a nivel de violencias como pois, en calquera dos outros eixos, xa sexa representatividade no deporte, nas institucións, na educación, etc. etc. Sí, nos intentamos, ahora que te levas unha copia, intentamos, e tamén lle agradecemos moito a Raquel, a diseñadora, que atopedes os datos en destacado, porque sei que eso é moi importante, non? E este informe chamase Análise de datos e recomendacións. E no deporte, por exemplo, un dos datos que eu, además como profesora, non é que poda creer que xa estamos en unha fase que queremos casi todo, pero o 65% do alumnado de secundaria na clase de educación física non presenciou pois, un comportamento homofóbico. É un dato que, bueno, que na mesa de deporte, non? Pero cando dende os xornais os preguntáis datos, pensade o difícil que cuantificar pois, os estereotipos homófobos que hai en un partido de fútbol. A porcentaxe é moi difícil. Unha das recomendacións é pois, espacios seguros para practicar o deporte, estadios seguros para códigos éticos no deporte. No ámbito das violencias hai algún dato, teño un pouco máis na cabeza neste momento, que nos deberían parecer os colectivos ante as cuestións que nos desplanteábamos na primeira rolda, que nos atopamos? Cuestións como, que os protocolos de actuación policial, cando vas a presentar unha denuncia, pois, algo así como para no 80% as persoas os sienten para nada seguros. Non se sienten protegidos por ese protocolo en un momento tan sensible como é a presentación de unha denuncia, non? Por exemplo, outros datos que podo tener así de memoria na cabeza, nos servicios sociais hai unha falta de formación, o descoñecemento dos protocolos do 56%, ou nas escolas, non? É dicir, non están incluídos nos currículos escolares. Nos intentamos cuantificar, pero hai cuestións que son moi difíciles de cuantificar, porque incluso, podríamos decir, cale no ámbito das escolas, cale a presencia nos contidos escolares da perspectiva LGTBI, casi inexistente ou dependente da vontade do profesorado, fundamentalmente, non? Porque non está recollido así. Entón, sí que hai un aspecto de diagnose cuantitativa importante en base aos datos das profesionais e tamén dos colectivos que intentamos que as teñades en destacados porque, nós podemos, por exemplo, en laboral, sí que hai un dato, xa que me permites decilo, que a mí me chamou moito a atención, que, por exemplo, que comentaba antes, que o 79% das empresas, seguindo os colectivos, non se sentían sensibles a esas discriminacións LGTB-fóbicas. Estamos falando casi dun 80%. Me parece un dato a destacar. Que non vemos unha maior sensibilidade por parte dos sindicatos, pero é un ámbito onde non existe esa posta en común. Non sei se chegan. Vale, gracias.
Algunha intervención máis? Entón pasamos a segunda parte, eu deixo a mesa e chamo o resto de equipo a mesa.